Hai unhas semanas ia camiñando polo patio mentre enviaba unha mensaxe a miña amiga. Sen decatarme, entrei no campo de fútbol e pum, un balón dome na cara. A quen de vos non lle pasou isto alguna vez? Ola a todos e todas, eu son Natalia e o meu equipo do IES Monteneme defendemos que se deben prohibir os aparellos móviles nos centros escolares. O pasado 29 de decembro de 2023, a Xunta de Galicia publica un protocolo no que se regula o uso de teléfonos móviles nos centros escolares. Esta medida, vixente xa no 76% dos centros, aplicouse a partir do 8 de xaneiro. Este tema non é novidade, xa que anteriormente outros países, algúns deles de referencia no que atinxe ao modelo educativo, xa implementaron esta medida. É o caso de Finlandia, Grecia, Suecia e Italia, entre outros, como expón o Ministerio de Educación Nacional de Francia. Nós consideramos que o uso dos móviles repercute negativamente en varios ámbitos da nosa vida, como social, a educación e a saúde. A continuación disto, imos dar os nosos argumentos. En primeiro lugar, dentro do ámbito social, un artigo publicado por Elena Martín en E-Ciencia, no que recolle unha cinta de Antonio Rial Boubeta, profesor da Psicoloxía na área de Ciencias do Comportamento da Universidade de Santiago de Compostela. Afirma que o uso dos móviles provoca eivas no comportamento, na convivencia familiar e na comunicación. Ademais, constata que, a día de hoxe, a marca de teléfono móvil que un teña pode provocar mofas ou exclusión entre a mocidade. Por último, neste ámbito, o uso destes dispositivos provoca que algúns rapaces se sintan excluídos ao querer falar con outros e que se estean cun móvil. En segundo lugar, respecto ao ámbito da saúde, Pau Sports publicou no xornal catalá Ara un estudo realizado en Barcelona que consistía en seguir aos mesmos mozos e mozas durante 4 anos cunha enquisa anual. Os resultados do primeiro ano indican que máis dun terzo, o 35%, teñen unha sensación de ansiedade ou malestar por culpa do aparello, que está demasiado presente nas nosas vidas e non saben controlar o seu uso. O psicólogo nomeado con anterioridade citou en E-Ciencia, revista galega, que o uso móvil provoca peor benestar emocional, pode aumentar ata 4 ou 5 veces os niveis de depresión en xente que usa de xeito intensivo. E por último, e non por eso menos importante, o ámbito da educación. Expertos afirman que o uso do móvil afecta a comprensión lectora. Tal como se pode ler a recente investigación publicada pola revista Scientific Reports, que achega evidencia sobre o efecto negativo dos dispositivos electrónicos sobre a lectura. O dito estudo conclúe que ler nun teléfono intelixente provoca hiperactividade na corteza prefrontal do cerebro, ademais dunha menor comprensión lectora. Pero ademais de causar fatiga e dores de cabeza, a investigación suxire que o uso destes dispositivos conduce a unha peor comprensión, porque nas redes sociais úsanse abreviaturas e a xente, mediante elas, tentan acometer máis erros ortográficos. Tamén, unha parte moi importante da educación é o uso dos móviles. Tamén provoca o que se chama paciencia cognitiva, que consiste en que nos custa máis manter a nosa atención nun libro ou película ao estar acostumados, como se cita na revista inglesa The Conversation. En conclusión, logo de decir todo isto, todos os nosos argumentos, seguimos defendendo a nosa postura a favor da prohibición dos teléfonos móviles nos centros escolares. Grazas. Prohibir. Non vos parece unha palabra moi forte? Ao mellor é máis ben unha palabra provocativa. Explícome. Imaginade que estades nunha habitación que ten unhas mesas con xarróns con flores de cores e con papéis que teñen algo escrito. A habitación non ten xanelas, ten tan só unha porta que non está pechada con chave. Simplemente poderíades abrila e saír, se non fora porque alguén vos dixo que tiñades iso prohibido. Tamén vos dixo que tiñades prohibido ulir,
ler os papéis que había na habitación. Non vos parece que despois dun tempo remataríades lendo os papéis por curiosidade, eu lindo as flores e ata abrindo a porta? Non saindo, pero abrindo por se acaso era verdade que non estaba pechada con chave. O mellor, en vez de prohibir, limitar. Quero dicir, en vez de tedes prohibido ler eses papéis, dicir tedes limítovos que podedes ler 3 deses 5 papéis. Non cambia a cousa. Ese é un dos nosos argumentos. Os teléfonos móviles son unha ferramenta de aprendizaxe. Se en vez de prohibir limitamos o seu uso, educando desde o primeiro momento, ao mellor pode ser moi útil no ámbito escolar. Tamén pensamos que o uso dos teléfonos móviles pode axudar moito na nosa vida adulta, posto que actualmente existen moitos traballos que necesitan destas tecnoloxías. O noso terceiro argumento trata de accesibilidade nas páxinas. Últimamente nos ordenadores dos centros estánse a bloquear moitísimas páxinas. Poden ser tanto páxinas distractoras para os alumnos como beneficiosas e útiles para o ensino e estudo. En cambio, cos teléfonos móviles, isto poderíase non pasaría, porque temos máis liberdade de entrar nas páxinas que a nós nos parecen útiles. Por último, quero aclarar que nós tomamos que se prohíben os teléfonos móviles nos centros é para todo o mundo, incluindo profesorado, alumnado, limpeza e demais. O que nos leva ao noso cuarto argumento. Poden previr ou axudar en situacións de emerxencia, xa sexan emerxencias médicas ou outro tipo. Tamén hai institutos como o meu, o IES de Cacheiras, que están moi mal colocados. Quero dicir, a internet non chega moi ben. Moitas veces non hai conexións e non podemos acceder ás páxinas. Ao non haber libros, pois non podemos facer nada. Isto cos móviles que estén nas aulas e se poidan utilizar, pois hai unha opción nos teléfonos que é compartir datos, para así poder darlle wifi aos nosos ordenadores e así poder traballar e seguir traballando neles. Vou volver a repetir todos os nosos argumentos, que serían que son unha ferramenta de aprendizaxe, preparan para a vida adulta, permítennos máis liberdade de acceso para entrar nas páxinas e para utilizar páxinas que pois están bloqueadas e podennos axudar en moitas emerxencias. Eu chámome Lidia Puga e nós somos xenerais, somos Nerea, Dani, Marcos e o resto do noso equipo, que tamén pensa igual que nós. E moitas grazas. Do IES Monteneme e agora, logo de escoitar os argumentos mala exposición inicial do equipo rival, imos comezar co argumento relacionado que en vez de prohibir, deberíamos limitar, pero non todos os profesores poden estar toda a clase pendentes do que fan os alumnos ou non nos seus móviles no caso de que se usaran. E despois, que é só unha ferramenta de aprendizaxe e educando que posee moi útil no ámbito escolar. Para iso tamén existen uns ordenadores que a Xunta puxo disponible a partir de 2020 desde quinto de primaria hasta cuarto de ESO. Despois, por outra banda, pensan que poden axudar a vida adulta porque hai traballos que utilizan tamén, pero na gran maioría
non se usan. Ti non podes estar nunha xornada laboral traballando 8 horas e co móvil seguido na man. Se traballas na construción, por exemplo, non poderías estar con el na man. Dime. E se traballas nunha empresa? Se traballas nunha empresa necesitarías un portátil que a empresa che pode dar ou compralo ti para ti despois poder usar cas mesmas funcións que o móvil. Volvendo ao tema, aínda que o móvil se proíba dentro das escolas, ti tamén podes usar fora da mesma forma que se seguiría usando para a vida adulta. Tamén din que os ordenadores no seu instituto bloquean as páxinas web. No noso instituto tamén se bloquean esas páxinas, pero esas páxinas son de xogos, redes sociais, páxinas que só fan para distraerse e non estar atentas á clase. Despois, usalo para emerxencias médicas. Relacionado cas emerxencias médicas, se unha persona ten diabetes, pódese usar porque necesitaría unha prescripción médica donde informe que necesite o uso do móvil. Bien. Polo tanto, non estarían prohibidos totalmente, como se di na pregunta. No noso colexo hai un rapaz que ten o diabetes, pero necesitaría o móvil con unha prescripción médica e só se usaría para todo relacionado ca diabetes, non para distraerse ou entrar en redes sociais. Que ti antes dixeches que as páxinas que estaban limitadas eran de xogos, etc. Pero no noso instituto das o caso de que National Geographic, unha páxina moi importante, tamén está limitado. Eso teríase que falar co profesorado que é o que bloquea esas páxinas, porque, por exemplo, no noso colexio só se bloquean páxinas de xogos ou de redes sociais. Por último, que compartir os datos para seguir traballando nos ordenadores sería de que a Xunta, que falar ca Xunta para que a Xunta puxese un amplificador de wifi e chegase máis rápido. Moitas grazas. Ola a todos, cháome Dani Fuentes Gómez, pertezco ao grupo dos Xenerais, que está composto por Nerea, Lidia e Marcos Mera. Creo que quede claro que estou totalmente en contra da prohibición dos teléfonos móviles nas aulas. Vou vos poñer en situación. Imaginadevos que ides de excursión de fin de curso a facer actividades ao aire libre. En un momento dado estades só o alumnado, sen ningún profesor co cal contactar e de súpeto un compañeiro faise moito dano. A que recurrides vos? Nós recurrimos ao teléfono. Pero se non se poden utilizar, que faríades neste caso? Con esta historia defendo un dos nosos argumentos que poden axudar en emerxencias. Refutando ao equipo a favor o que decides da interacción social, se o restringimos con control parental, poderíamos utilizalo só como axuda. Fai unha semana, cando estábamos preparando este mesmo debate con o noso profesor de oratoria Candal, que encontrase ali, os ordenadores non funcionaban para poñer o tempo. Polo que, a que credes que tivemos que recurrir? Claro, aos nosos teléfonos móviles. Con esta anécdota defendo o noso segundo argumento, o cal é que o teléfono móvil poden utilizarse como ferramenta educativa. En resumo, para rematar, vou recalcar como membro do noso grupo Os Xenerais os nosos argumentos, que son os seguintes: maior liberdade para entrar en determinadas páxinas, prepararnos para a vida adulta, xa que nos tempos nos que vivimos é moi importante saber un mínimo de tecnoloxía. Serve como unha ferramenta educativa se o ensinamos dende pequenos. E por último, en caso de emerxencia, ter un teléfono ao lado poden axudarnos a salvar unha vida. Moitas grazas. Ola a todos, outra vez de novo. Refutando os argumentos que acaba de dicir o equipo rival
como un profesorado pode deixar a un alumno fora, o sea, sen atención dentro dunha excursión? Sería unha irresponsabilidade por parte do profesorado. O móvil, sí, co control parental axudaríase a ter menos distracción, pero cantos pais non saben usar ese control parental? Cantos pais non teñen un control parental así? O móvil tamén provócache unha maior liberdade, porque podrías entrar en páxinas, por exemplo, na escola, podrías entrar en páxinas nas que o profesorado non necesita que entres, nin sea necesario usar aí, ou que o mesmo profesorado non se pode estar seguido dando conta de que si ti estás nunha páxina ou noutras. Na vida adulta tamén hai que saber un mínimo de tecnoloxía, din o equipo rival. Sí, hai que saber un mínimo de tecnoloxía, pero dentro do ámbito escolar, do horario lectivo, non é necesario seguir usando o móvil cando fora se pode facer o mesmo ou máis que estando dentro. Hasta aquí, moitas grazas. Marcos, joder, non tartamudeis como yo. Ola, bos días a todos e a todas. O meu nome é Marcos Mera Quinteiro e pertezco ao grupo dos Xenerais e veño aquí a defender a postura totalmente en contra de que se proíban os teléfonos móviles nos institutos. Para comenzar, a nosa compañeira Natalia dixo que provocaban un malestar emocional, pero este malestar emocional pódese seguir sendo sen a causa dun teléfono móvil. Pode ocorrer pegando ou insultando a unha persoa sen ter un móvil entre medio. Tamén que afecta a comprensión lectora. Un dos nosos argumentos é unha ferramenta de aprendizaxe na cal, desde estes móviles, pódense descargar ou imprimir algúns documentos ou libros, os cales podemos ler desde o teléfono ou tablets. Tamén dixo na primeira refutación que se estamos en algún tipo de traballo, en algunha empresa, pois que traballamos en ordenadores, pero non é o mesmo traballar desde un ordenador e traballar desde un teléfono móvil, porque a aplicación pode variar. Por exemplo, se ti estás en horas de vacacións ou tes días libres e recibes chamadas ou mensaxes dos teus empresarios, se foses o xefe, aí xa terías que estar traballando desde o teléfono móvil. Eso tamén sendo un empresario ou sendo calquer tipo de persoa. Un dos nosos argumentos era que temos unha maior liberdade para entrar en determinadas páxinas, como foi o caso que dixe aquí o meu compañeiro de caso de bioloxía, que tiñamos que facer un traballo o cal non podemos acceder a distintas páxinas científicas as cales nós pensamos que non fabrican ningún malestar entre os alumnos, todo. E logo, estes controls parentais que dixeches vos que algúns pais non poderían saber ou coñecer do seu uso, pois isto, como a nós tamén nos darían charlas sobre o ciberacoso ou o bo uso dos teléfonos móviles, tamén habería que facer charlas para o uso destes móviles no caso dos pais, como para o control parental. E tamén os ordenadores, por exemplo, no caso do noso instituto, están restringidos. Non podemos entrar a ningún xogo, pero tampouco en páxinas así que sexan importantes. Por iso o uso do móvil podería ser unha ferramenta de aprendizaxe ca cal poderíamos desarrollar moitísimo máis a nosa intelixencia. Para finalizar, quero volver a decir os nosos argumentos, que son unha ferramenta educativa
que son unha ferramenta educativa, pódense utilizar en caso de emerxencia e tamén hai unha maior liberdade para entrar en determinadas páxinas e estes teléfonos móviles tamén se poden empregar para a vida adulta. Para finalizar, no noso instituto non hai o suficiente material para poder avanzar, como por exemplo no caso no bachillerato non ten ordenadores e ten que traballar co uso dos teléfonos móviles e se falta o profesorado non poden elaborar ningún tipo de exercicio se non fose polos móviles. Moitas grazas. Son Nerea e para finalizar quero recordar as razóns polas que estamos totalmente convencidos de que os móviles non deben ser prohibidos nos institutos. Pero antes de recordalas, quería recordar un argumento que dixeron aquí os nosos compañeiros do outro equipo, de que as marcas dos móviles poden crear competitividade entre os alumnos e poden facer darlles prestixio. As marcas dos zapatos ou da roupa tamén poderían facer o mesmo e non íbamos prohibilas por eso. E agora sí vou cos nosos argumentos. En primer lugar, é unha poderosa ferramenta de aprendizaxe. Cun móvil podes chegar a dicionarios, a cronómetros, a calculadoras, podes buscar información. En segundo lugar, pode ser moi útil en caso dunha emerxencia. Cun móvil podes comunicarte rapidamente, moito máis rápido que cun teléfono. Podes pedir axuda facendo unha chamada 112. En terceiro lugar, deixenos ser certas páxinas que non teñen por que ser malas, pero que están restringidas cos ordenadores. Por último, prepáranos para a vida adulta. Se o prohibimos cando sexamos adultos, cometeremos os mesmos erros. Por iso, en contra do que cree o outro equipo, pensamos que a solución é educar. Ademais, educar pode evitar problemas futuros como adiccións ou ciberacoso. Debemos aprender a convivir con estes dispositivos, empezar a verlos como un aliado e non como un enemigo. Porque, despois de todo, acaso é que no futuro imos vivir nun mundo sen teléfonos móviles? Para finalizar, para rematar, quero recordar nombres do equipo. Eu son Nerea, o equipo está conformado por Lidia, Dani e Marcos. Moitas grazas. Ola, son Laura do IES Monteneme. Chegadas a este punto de debate, compre remartamos facendo unha crítica aos argumentos xerais do equipo contrario. Non é preciso dispoñer de móviles no ámbito escolar, porque en todos os centros vai haber métodos sustitutos tan ou máis eficaces adaptados ás necesidades da madureza e niveis cognitivos do alumnado. Estamos nun momento da historia digital no que aínda hai moito por estudar e regular. Fornecer ou permitir este tipo de aparellos libremente non vai facer máis que perxudicar o desenvolvemento mental e natural da rapazada. Tamén comentaron que pode axudar a previr emerxencias, aínda que nos centros escolares contamos con teléfonos para chamar ás emerxencias. Volvendo ás nosas ideas iniciais, reafirmamos en que no horario escolar non é preciso ter un móvil. Temos 3 ámbitos nos que inflúe negativamente o uso deste aparello. Un é o ámbito da educación. Nel temos que pode afectar a comprensión lectora e disminuir a concentración do alumnado. No ámbito da saúde pode causar depresión e ansiedade. E por último, pero non por iso menos importante, no ámbito social, xa que pode provocar eivas no comportamento. Tamén ten un impacto negativo á hora de relacionarnos,
xa que moita xente perde de relacionarse e comunicarse coas persoas que ten ao carón por estar co teléfono. Tamén pode crear mofas por o tipo de móvil que teñas, xa que logo o IES Monteneme di sí a esta prohibición. Como xa ben decía Albert Einstein, por que esta magnífica tecnoloxía científica que aforra traballo e fainos a vida máis fácil nos achega tan pouca felicidade? A resposta é esta, simplemente porque aínda non aprendemos a usala continuo. Moitas grazas.